Así é. O acople. Sí, porque me viña esto, pensé. Bos días. ¿Sí? Estamos en antena, moi ben. Pois bos días a todos e a todas. Benvidos, benvidas á terceira edición do Día da Ciencia na Rúa. Estamos de celebración. Coac FM cumprimos 30 anos, igual que o Día da Ciencia na Rúa. Estamos emitindo, por suposto, en directo no 103.4 da FM e este ano temos como novidade que tamén estamos emitindo en vídeo. Se nos queredes ver as facianas, estamos no Twitch de Coac FM, Coac TV. A Eclipse do 12 de agosto será protagonista, por suposto, do noso programa especial do Día da Ciencia na Rúa. Seguramente moitas das jaimas dos coles que nos acompañan este ano estarán facendo experimentos relacionados co espazo. Comezaremos o programa coa agrupación IO e tamén coa UDC. Falaremos de vivenda, de robótica, pero os verdadeiros protagonistas serán os centros educativos, os nenos e as nenas, os estudantes e tamén os profesores que dende Ortigueira, Carral, Ribadeo e, por suposto, a Coruña se achegan aos cantóns, porque hoxe non estamos a carón da Casa das Ciencias como pasou aí o ano pasado, o anterior e hai 12 anos que levamos facendo este programa. Hoxe nos movemos e hoxe estamos no palco da música, nos cantóns da Coruña, nos xardíns de Méndez Núñez. Coac despregou un equipazo de 19 voluntarios e voluntarias e os nosos técnicos están traballando, Chema Casanova, Jorge Delgado, Miguel Anxo Facal, Roberto Ansede, Illana Fernández, David Rey, por suposto tamén Bea Ulalume, Tome Desastre, na Rexiduría e nas redes sociais e as nosas reporteiras que xa están paseando por entre as jaimas, investigando que é o que nos teñen que ofrecer Estela, Chus, Abelino, Josi, Paula e por suposto que nos presentamos este especial que vos fala, Isalema, e xa están connosco Samu Cao e Cami Rey, os que, por suposto, paso xa a saudar. Moi bons días, Samu. Bos días, Isa. Moi bons días, Cami. Bos días, Isa, bos días. Pois mira, eu aproveitando este cambio que temos hoxe aquí, voulle plantexar a Cami, que é un tío que lle gusta moito a ciencia, un problema. Vale, Cami? Vale, empezamos bien. É un problema sinxelo. Vamos a ver. Ti sabes que velocidade é igual a espacio partido por tempo, non? Ok. Vale. Cambiamos de espazo, porque estamos nos cantóns. Ok. Pasou o tempo, porque pasou xa un ano desde a última vez que nos vimos aquí, Ok. no Día da Ciencia na Rúa. A miña pregunta é moi sinxela. Si un caracol no Parque de Santa Margarita iba a ir ao Día da Ciencia na Rúa e chega ali e ve que non hai Día da Ciencia na Rúa e ten que vir ata aquí, a miña pregunta é moi sinxela. Dará chegado a tempo antes de que remate a xornada ou non? Vale, vamos. Douche todo o programa para que fagas Vamos a ir as contas. plantexando cousas. A forza do amor do universo tamén está implícita nesto? Sempre, porque o movimento ven sempre Pois impulsado estando a forza do amor, vamos a incluir tamén a forza do amor na fórmula, vale? Mete tamén. O amor do universo. O amor move todo. Vale, pues entonces vamos a ir durante o programa. Iremos, porque tamén necesito a que hora sale ese caracol. Claro, vouche ir soltando píldoras. Ok, Durante perfecto. o programa ao final Perfecto. damos a resposta. Damos a resposta se chegou ou non chegou o caracol. Exacto.
Pois a verdade é que estamos sendo un pouco... Como nos deixes, Isa, nos divagamos hasta as dúas. Así que é mellor que vayamos para adiante co programa. Vou encarrilar aquí o camiño do Caracol para que chegue dende o parque ata os cantóns, ata o palco da música, e quen xa está no palco da música son os nosos primeiros convidados. Temos connosco a agrupación IO, porque a verdade é que a Eclipse do 12 de agosto pois é un evento moi especial, vai a ser pois un acontecemento que vai a reunir na Bisbarra da Coruña, pero posiblemente tamén en Ferrol, en Ferrolterra, na provincia, verdade, a moitísima xente, non? Pero tamén haberá algunha persoa que nos estea escoitando e que non saiba moi ben de que vai isto da Eclipse, non? Entón, pois queríamos empezar este programa do Día da Ciencia na Rúa falando exactamente pois do universo, falando destos acontecementos pois históricos para moitos de nós, non? E acompáñanos Carmen de Nébola e Ángel Daniel Arós Rodríguez, que son representantes da asociación ou da agrupación IO. Como preferides que vos chamen? Asociación ou agrupación? Agrupación coruñesa. Agrupación coruñesa. IO, correcto, moi bien. E bueno, a verdade é que queríamos falar con vos sobre este acontecemento, pero porque vos sodes como a nosa agrupación ou entidade de referencia cando queremos falar, pois cando queremos mirar as estrelas e aprender como mirar as estrelas, verdad? E algúns de vos xa tedes algún eclipse a vosas costas tamén, xa tiveches esa oportunidade de vivir ese eclipse. Entón a primeira pregunta que vos vou facer é como convenceríamos ou persuadiríamos as persoas que nos están escoitando e que non saben si o 12 de agosto pois tomar a molestia, non, de mirar cara ao océano, cara ao Atlántico, como convenceríamos de que este é un feito histórico, unha vivencia que lembrará toda a vida? Bueno, un placer estar aquí, moitas gracias pola invitación. Bueno, a verdade é que simplemente poñer algún dato. Por exemplo, fixadevos si é unha ocasión única que a anterior eclipse total deste mesmo tipo de características que houve na Coruña foi no 1905. De acordo? É certo que houve outra en 1912, pero foi visto non visto. E a seguinte non será ata 2180. Entón, é unha ocasión a non perder. Bueno, fala por ti. Fala por ti, aquí o amor do universo fai maravillas, Eu teño boda ese día. No, pero unha preguntiña, Anxo. Sí. Claro, eu entendo que hai moito tempo entre eclipse e eclipse, pero e ti levas uns cuantos vistos, non? No, eu levo un. Levas un, é que sin que estea nublado. Sen que estea nublado, a verdade é que hai que ter ese chisquiño de sorte. Claro, estás apostando moi forte, na Coruña estás apostando moi forte. Bueno, eu firmaba por un día como hoxe, desde logo, fai un día precioso. Xa firmábamos por un coma pero é o único parámetro que non podemos controlar é o meteorolóxico. Vale, pues vamos a deixar ese para un lado. Claro. Vamos, como hai que facer para ver un eclipse? Porque claro, estas cousas hai que facer unha previsión, hai que prepararse ou simplemente levar unha silla e mirar para arriba Pois un pouco das dúas cousas. Un pouco das dúas cousas. A nosa recomendación é desfrutalo, dende logo. E para eso basta unha silla e basta, se queres observar a eclipse durante a fase de parcialidade, é moi importante ter en conta as precaucións que hai que tomar. Porque, aínda que o sol estea parcialmente eclipsado, por moi pouco que estea todavía visible, hai que protexer os ollos. E nós sempre facemos moita énfase nas nosas actividades de divulgación, sobre todo pensando en si hai crianzas ao redor, de que ou ben se observa esa fase de parcialidade por métodos indirectos, por proxección, ou ben sempre con gafas homologadas, vale? Durante a fase de totalidade, que é a que imos poder disfrutar aquí na Coruña, e iso é o que o fai especial, sí que é certo que se poden retirar as gafas e se pode mirar directamente, vale? Hai que controlar moi ben o tempo porque solamente vai durar a totalidade 1 minuto 16 segundos. Eso é un montón de tempo, verdad, Samu? Para ti, para mí, un minuto de pico. Vamos, é terrible. Dame tempo a facer tantas cousas nese tempo. Vamos, claro. Pero o que recomendamos é desfrutalo. Desfrutalo coa familia, cos amigos, buscar un sitio tranquilo dende onde se vexa, naturalmente.
De aí a importancia da proba que fixemos hai uns días, o 30 de abril, para verificar que o sitio que dende onde pensamos observalo vai a valer, porque sabedes que esta eclipse vai acontecer moi tarde no día, de acordo? A totalidade vai acontecer ás 8:28. Entón, o sol... Vamos apuntando datos, claro, 8:28 da tarde, ás 20:28. Ás 8:28, correcto, ás 20:28. Ás 20:28. Ese é o momento de totalidade. A parcialidade empezará ás 7:30, vale? E o proceso rematará, é dicir, volverá a destaparse o sol ás 9:30. Vale, neste caso podo falar de datos aproximados, pero a totalidade ten que ser un dato exacto, porque dura tan pouco a totalidade que si te despistas, valo perder. Como parpadés. Así decía Antonio Lobato. Sí, non? Como parpadés te lo pierdes, ¿no? Mira, si parpadean, non? Dicías. Sí que é verdade, con respecto que bueno, decías a ver, antes. isto de que o vas a perder, realmente unha das peculiaridades que ten esta eclipse total é que se vai facer de noite. O sea, perder, ímonos de Qatar. O que pasa é que como o imos mirar, eso é importante, non? É parcialmente verdade, tío. A ver... Xa está. Ahora. Vale, sí. Agora sí. Agora sí. Bo día, aquí estou. Pois, é certo que coloquialmente dicimos vaise facer de noite. O que percibimos non é unha noite pechada como cando é de noite de verdade, nin siquiera o ceo se pon negro, é unha cor difícil de explicar porque non a vemos noutras situacións, non? Si é única, non? Sí, efectivamente. Entón, sí, o correcto sería decir que oscurece, non que escurece, pero non que se fai noite porque non é de noite completamente. E se ademais estamos nunha cidade que, aínda que está facendo melloras con respecto á contaminación luminosa que temos, pero que con todo seguimos tendo, pois algunhas divulgacións que se fixeron de vamos a ver todas as estrelas do mundo. Bueno, pois se non as vemos en calquera outra noite do ano, pois nese momento pois tampouco. Pero bueno, sí que é certo que é unha cousa moi bonita de ver. Eu personalmente non teño a sorte de Ángel, sí que vin moitas parcialidades de eclipses de sol, pero non vin todavía unha totalidade. Creo que unha cousa que o que hai que quizás para animar a xente a que salga a velo é que ti se viaxas tes máis oportunidades ao longo da túa vida de ir a velo, e se de feito disfrutas desta ocasión na Coruña, pois quizás te convertas nun viaxador na procura de eclipses. Pero si que o podas ver na túa propia cidade, na túa localidade ou próximo, isto sí que é unha cousa excepcional, como dicía Ángel antes, non? E aí é onde hai que animar a xente a aproveitalo nas medidas de seguridade necesarias. Sí que é verdade que é moi importante incidir en eso, porque quero lembrar que o ano pasado houve un parcial que se puido ver desde aquí, e eu teño a sorte de que teño algún amigo que é optometrista e traballa en centros de ópticas e demais, e despois dese eclipse parcial aumentaron un montón os casos de problemas de xente, problemas na visión en xente, aumentaron as consultas e incluso houve xente que por mirar directamente sin ningún tipo de protección queimaduras na córnea e chegar a perder entre un 40 e un 60% da visión. O sea que non é unha coña, por un minuto podes te fastidiar o resto da tua vida. É moi importante, desde aquí queremos concienciar a xente de que se tomen todas as medidas que recomendan os expertos como os compañeiros e compañeiras da agrupación IO, que desto sabedes moitísimo. Sí, de feito, o que hai que eu creo que sinalar que ás veces leva un pouco a confusión é que non vai facer dano ao sol os nosos ollos porque se este eclipsando. O sol fai dano aos nosos ollos calquera día do ano se este eclipsando ou non. Que pasa? Que nos, de xeito habitual, pois non miramos de forma directa ao sol, non? Incluso se o brillo moléstanos, entón non o facemos, por eso poñemos lentes de sol cando hai moito luminosidade, etcétera, etcétera. Pero o día da eclipse, digamos, hai un motivo para mirar confías, claro. Exacto. Temos un interese por mirar directamente ao sol, e aí é onde hai ese risco incrementado, que non é que o sol queime máis ese día que calquera outro día, sino que temos un interese nos como seres humanos en mirar cara ali. E dai, pois, podemos conseguir, por exemplo, lentes específicas para mirar ao sol, que levan un ISO que é o que ten que ter. Neste sentido, recomendar que non se compren de forma online en sitios comerciais destos a 0,5 céntimos, pois eso non nos damos a seguridade. Sin embargo, aquí, pois, na cidade pode haber
múltiples ópticas que o estén vendendo, incluso na Casa do Mapa, pois aí tamén se venden, a xente pode facerse con elas. Se non nos queremos facer cunhas lentes para ver o eclipse, pois temos outras opcións, métodos indirectos, desde unha escumadeira ou calquer cousa con pequenos buratos, proxectamos o sol sobre algo liso, mellor de cor claro, pois blanco, folio, por exemplo, e imos ver a forma o que vai comendo, non esa mordidiña de galleta. Sin mirar directamente, sin mirar directamente. Miramos po folio e vemos como se reflexa. Miramos para o folio. Poñemos a espumadeira, por exemplo, se alongamos a man, coa espumadeira na mao, e o sol pasará a través da escumadeira cara ao folio, e nós miramos o folio, non o sol. E entón aí, de feito, é moi gracioso de ver, porque a escumadeira ten un montón de buratillos e veremos tantos sois como buratos teñas. Que ben. Pois mira, remedios caseiros. Sí, pero bueno, en todo caso, en calquera farmacia, en calquera óptica, se están vendendo a un prezo alrededor de 2 euros. O sea, non é un gran investimento económico, e ter unhas gafas que posiblemente nos sirvan para o ano que ven, que creo que tamén hai outra eclipse parcial tamén en España. Correcto, porque vos fagades unha idea. Eu teño todavía, pero gardo como tesouro, as gafas que usei na eclipse total que disfrutei eu, que foi en 2017 nos Estados Unidos. Pero non vou a reutilizar esas gafas, pasou demasiado tempo. Entón merquei unhas novas que sí que o mellor podo aproveitar para o ano que ven, efectivamente o ano que ven, non por a Coruña, pero sí pola zona do Estreito de Gibraltar, é dicir, Cádiz, Ceuta, Melilla, van poder disfrutar doutra eclipse total. Tamén en verán? Sí, isto vai a ser o 2 de agosto. E logo, ademais, vai haber o ano seguinte, o 28, vai haber unha eclipse anular, que o mellor a xente, pois recordades a xente que non os nenos, obviamente, en 2005 disfrutamos en Galicia dunha eclipse anular. Pois un coma S vai a volver a acontecer en 2028. Este creo que é en xaneiro. Entón, quero dicirvos que hai máis oportunidades, pero o que fai este especial é que non temos que viaxar para aquí, disfrutar. Claro, que menos visitar a casa. Claro, antes falei dunhas horas, 20-28, estou a falar sempre da Coruña. Como no SOE temos audiencia de outros lugares do arredor, da Bisbarra ou de máis alá, hai que axustar esa hora, de acordo? É dicir, nesto hai que ser moi precisos. En outras zonas de Galicia tamén se vai a ver, en Ferrol, na Mariña Lucense, non en toda a provincia da Coruña, desgraciadamente os santiagueses van ter que moverse un poquinho cara ao norte para poder disfrutarlo, pero cada sitio ten a súa propia hora e a súa propia duración. Entón, o que recomendamos é que a xente se documente, pode contactarnos a nós ou a outras entidades e institucións para saber a que hora na súa zona acontece a totalidade do eclipse. E entendo que todo isto, a vos como agrupación este ano, vos está supoñendo varias cousas. Unha delas supoño que un maior interese por parte da cidadanía para participar nas vosas actividades, outra, un aumento de traballo e actividade para os membros da agrupación, que supoño que estaredes a tope, e quería preguntarvos se vos tendes, supoño que sí, algún calendario de actividades ou programación especial para esas datas que nos poidades adiantar aquí algo. Bueno, iba a dicir que sí, pero cando dixeches para esas datas vou dicir que non. Vale. O día 12 de agosto como tal non temos ningunha actividade prevista. E de lo disfrutar vos, porque tamén tedes dereito a disfrutar das cousas para as que traballades, non? Claro. Sí, e por varios motivos. Por un lado, o feito de querer disfrutar, cando organizas unha cousa e vos o sabedes, hai unha parte que é traballar para os demais. Entón, ao final, cando unha oportunidade única, e incluso moitas persoas na agrupación nunca vimos un eclipse total, pois non queres ter esa responsabilidade nese momento ter que estar facendo. Pero tamén non somos unha entidade sin ánimo de lucro, non temos traballadores, e ao final organizar unha cousa que vai traer masivamente a moitísimas persoas require de persoas que estén nos seus tempos laborais, é dicir, protección civil e unha serie de organizacións que nós non deberamos nin poderíamos asumir. Outra cousa que podamos colaborar en tomar ideas para que eso sexa organizado, pero non que teñamos a responsabilidade. Pensade que en 2017 fixemos unha actividade na Torre de Hércules para ver unha eclipse parcial na que nos esperábamos que pudera haber 100 ou 200 persoas e viñeron unhas 3.000 según autoridades. Entón, sin unha actividade que era parcial, que non tiñamos a convocatoria a nivel de medios de difusión que está tendo esta, houbo esa concentración. O día 12 de agosto non estamos falando
dunha final de Champions, non estamos falando do día do San Xoán, non estamos falando de ninguna festa grande da cidade, estamos falando de moito máis. Eso é o que hai que esperar. No, mas, E entón, que actividades vades a desenvolver de aquí ata agosto? Bueno, pues eso sí que estamos colaborando tanto cos museos científicos coruñeses como UNCI, con diferentes centros educativos en facer actividades de divulgación. Por exemplo, temos unha exposición sobre a eclipse que vai estar disponible tanto no MUNCI, como na Casa das Ciencias, como en varios centros educativos da cidade. Por exemplo, o primeiro que vai empezar é en Zalaete, o CEIP de Zalaeta. Ademais diso, pois estamos xa facendo actividades, algunhas xa se fixeron de presentación de caixas estenopeicas, que é outro recurso que podemos utilizar para facer a observación indirecta. E, ademais, pois, temos previsto, por exemplo, na Biblioteca de Durán Loriga, pois, dende o próximo 15 de maio ata o 30 de xullo, varias actividades, pois, cada 15 días máis ou menos, con diferentes temas astronómicos, pero tamén incluindo a eclipse. Pero sempre nesa Biblia, non? Este, por exemplo, sí, pero digamos que aínda van a poder surdir máis cousas, pero este, de momento, está aí previsto. A verdade é que oportunidades hai nesta cidade para aprender máis e prepararnos máis aínda para vivir esta eclipse. Como decíades vos, pois o bonito é vivila entre amigos, familiares, fillos, familias varias, verdade que sí, pero a gran pregunta é onde? Non vos pido un sitio en concreto. Que conste que outro día nos chivou o Concello que Cuac FM, os nosos estudos, é unha zona paradigmática para velo. Pero cales son que sitios recomendades que escollamos para esa tarde, para esas 7 da tarde do 12 de agosto? Non é un segredo que a esplanada de Psicoloxía ali no campus de Filoloxía, sí. Perdón, vai a ser un bo sitio, pero eso se lle vai a ocorrer a tantísima xente que eu buscaría unha alternativa. Unha alternativa, non? Eu dáballe paso ao recén chegado Óscar Blanco, que estivo colaborando co Concello da Coruña en crear un mapa con un montón de localizacións. Hai algunhas que todos estamos pensando, pero nos pode dar algunha idea nova. Bo día, Óscar. Bo día, Óscar. Sei que desta vez non nos vas a poder dicir en Penatrevinca. No, ali tamén é total, pero, bueno, bo día. Cheguei un pouco susto, a min dixeronme que era 1:30 e cheguei hai 28. Pero estou aquí a tempo, estaba montando un telescopio solar no stand da agrupación IO, que estamos en Santa Margarita, debaixo da Casa das Ciencias. Esta é a pregunta do millón. Cal é o mellor sitio? Pois penso que a resposta, estamos de acordo todo o mundo, non hai un mellor sitio. Hai moitísimos sitios, a parte que vai depender moito de como quera vivir a xente unha eclipse total de sol. En familia, con tranquilidade, escoitando os sons da natureza ou con dúcias de miles de persoas ao redor, non? Hai un pouco as dúas alternativas. Eu penso que dentro da cidade, en todos os barrios, hai lugares onde o sol se vai poder ver durante a totalidade. Así que, bueno, é verdad que a fachada máis occidental, a que mira máis cara ao Atlántico, é a que tenga a paisaxe máis atractiva, porque veríamos o sol con respecto a ese océano, esperemos que sen nubes, así que, bueno, hai un montón de lugares. Tratando de escapar da contaminación lumínica que falábamos, non? Un pouquiño que quizá estorbe un pouco, non? A contaminación lumínica como tal aquí non é tanto problema, porque non se fai noite pechada, nin vamos a ver prácticamente estrelas, pero sí é verdad que se estamos nun ambiente, nun lugar onde hai farolas, pois nese momento moitas teñen célula, pode que se encendan, entonces pois daría un pouco, non estaría tan ben. Entonces hai que evitar que na nosa contorna teñamos farolas. Fixadevos se é importante o eclipse total que imos ter, que non vos fixemos ningunha pregunta do Artemis 2, Está pasada. Está preparado tamén. Auga pasada non move muiño. Os de Artemis 2 tamén desfrutaron dunha eclipse total. Sí, non? Claro, bueno, aí arriba puxeron o dedo así ao sol e la vai. Bueno, por desgracia, poderíamos pasar as 3 horas da mañán falando do eclipse total, porque é o tema do ano aquí na cidade, pero temos máis entrevistas, máis contidos. O Día da Ciencia está arrancando agora hoxe aquí nos Xardíns de Méndez Núñez,
e darvos enormemente as grazas por compartir este ratiño connosco. Irémonos vendo durante todo este verán nas actividades que fagades, disfrutaremos todos do eclipse gracias a toda a información que nos facilitades de forma altruista aos compañeiros e compañeiras da agrupación IO, e o ano que ven, cando nos volvamos a ver no Día da Ciencia na Rúa, podemos facer tamén unha pequena recensión do que foi o eclipse de 2026. Así un que, éxito seguro, segurísimo. Seguro, vai estar. Podo deixar unha petición, por se acaso a alcaldesa, por exemplo, escoita o programa. Por si ven despois por aquí, por exemplo, para que lle preguntemos. Estamos aquí nos Xardíns de Méndez Núñez. Quero recordar que hai aquí un elemento moi importante, que é un reloxo solar. Entón, ese reloxo solar ten o gnomón, que é o que fai a sombra do sol, torcido. Entón, se lle podo deixar unha petición á alcaldesa de que se arranxe, que nos poña o reloxo dereito, que enderece o reloxo porque solar, si non vamos mirar para ir ás 8:28 a ver o eclipse, está torcido e chegamos tarde. Non dan as contas. Pois trasladaremos a petición. Eu sumolle igual que se fai o día na Terra, que se apagan moitos edificios da Coruña, pois facer algo parecido, facer a petición aos edificios para que apaguen as súas luces, e sumolle ademais que podía facer unha campaña de gafas para que a xente pudera recoller unhas gafas no Concello, non? Tamén. Eu teño esas 3 peticións Estamos apuntadas. quitando traballo a Radio Voz, Bueno, pois moitísimas grazas, Óscar, que por certo, Óscar, me chivaba outro día, Daniel, que Óscar leva 9 eclipses a túas costas. 9 totais, sí. 9 totais, As miñas costas e a miña carteira tamén, pero valeu a pena. O Messi dos eclipses. Bueno, e por que decides que vivir un eclipse, esta é xa a última pregunta que che fago, é unha experiencia atávica? Bueno, realmente, iba a decir unha experiencia única, no meu caso non foi única, pero como quixen vivila moitas veces, penso que esta sí que vai a ser única, porque na casa, non? Sí. Pero penso que é moi difícil transmitir con palabras, incluso con fotografías ou vídeos, o que se vive nunha eclipse total de sol, os momentos previos, o momento da totalidade, cando remata esa euforia que hai, non? É algo que a xente ten que vivir, temos a sorte de que este ano o temos na casa. Ou esperar ao 2180. Tamén, é unha opción. É outra opción. E iso nos lo di unha persoa que estivo vendo auroras boreais e non sei cantas cousas máis. E o ano que ven se todo vai ben ver, e tamén outra eclipse total, pero habrá que viaxar, pero bueno, todo está aí amañado xa. Pois moitísimas grazas, Óscar Blanco, Carmen de Nébola, Ángel Daniel Arós Rodríguez, un placer, como sempre, tervos nos micrófonos de Quack FM, e pasamos xa, porque xa están aquí esperando as seguintes convidadas: María Cristina Naya Ribeiro e Yolanda Golías, da Universidade da Coruña. Eu, mentras, tiño unha pregunta para Samu. Porque, claro, o caracol saliu Estame dicindo os reporteiros que vai pola zona da Avenida Finisterre. Está baixando pola Avenida Finisterre, claro. Pero o caracol vai coller o camiño máis corto, claro. Evidentemente, non? Pero que temos outro caracol que saliu de aquí, dirección Parque Santa Margarita. ¿Dónde se van a cruzar? ¿Dónde se van a topar? ¿Vale? Vamos a buscar ese punto, ¿ok? Ostras, pues aí me poño eu eso. Ok, perfecto. Veña. Isa, collo tío Timón, porque si nos aquí chamou máis eu, divagamos. Acaba isto en carreira de caracóis. Pois a verdade é que é un gusto ter a María Cristina Naya Ribeiro, a Yolanda Golías, que son, pois tamén convidadas habituais de Quack FM, amigas, e hoxe, pois, ademais de divulgación científica en xeral, que tamén falaremos, sí que a Universidade da Coruña é unha das institucións que máis está volcando, non, coa divulgación científica vinculada tamén a eclipse, non? Porque a verdade é que é unha oportunidade única, como decían os convidados anteriores, poder disfrutar na casa, na nosa cidade, na nosa bisbarra, dun evento como este, e non somos os únicos que o pensamos, sino que tamén hai moitísimos científicos que pensan o mesmo, que están preparando congresos internacionais xusto esa semana de agosto, que normalmente cando estamos todos de vacacións, verdad? Pero aquí se veñen, non? Entón, bueno, moi bons días, Cristina, moi bons días, Yolanda. Hola, moi bons días e grazas pola convite. Hola, que tal? Bo día. Espera, non sei por qué, pero a Yolanda non a escoito demasiado clara. Rapaces, sí.
Bueno, pois nada, cousas miñas. Bueno, contádenos un pouco, que estades a argallar? Se organizachedes varias cousas, eu sabeso nas redes sociais, que estiveces aí no planetario de Marina Civil, de Náutica e demais, pero que estades a argallar de aquí a agosto? Bueno, que estamos a argallar é que xa fixemos conxuntamente, non, ese Onda Ciencia que xa levamos 5 anos, creo. E nada, como ben sabes, fixemos o Onda Ciencia, como vivir un eclipse, que nos di astronomía, non? E que bueno, xa levamos tempo en redes, non? Pois compartindo e tamén nas nosas redes sociales, nas nosas webs. E tamén, como comentabas, precisamente Ángel Arós, que estivo agora con vos, pois foi un dos profesores xunto con Alcira, que bueno, pois abriron as portas de un lugar descoñecido, non? Que é o Planetario de Náutica, que se emprega como recurso didáctico, pois precisamente a materia de astronomía náutica de Alcira, e que, bueno, esta vez abrimos as súas portas para ensinar a toda a comunidade educativa da nosa facultade, da nosa universidade, perdón, e que estamos barallando, de feito, pois repetir a experiencia porque tivo moito éxito. Bueno, pois neste caso xa Xavier Pérez Couto tamén vai a facer pois un obradoiro de cara a xuño que leva como título Cando a lúa apaga o sol, o gran eclipse do 2026 na Coruña, non? Esta idea tamén é pois para interactuar, non, coa xente, bueno, pois divulgar como están a facer, non, dende a Asociación IO e nós na nosa parte desde a Unidade de Educación pois o que podemos tamén. E non sei se me queda algunha cousa máis, Cristina. Bueno, e logo despois, aparte destas actividades de divulgación que xa estamos moi encamiñadas e que realicemos con moitas persoas colaboradoras e con outras entidades da cidade, non temos que olvidar pois que nesa semana do 10 ao 14 de agosto pois a Universidade da Coruña vai acoller 2 congresos moi importantes a nivel científico dentro do ámbito da cosmoloxía e do ámbito da física solar, de que de todo o mundo veñen moitísimas persoas a coñecer a nosa cidade e a facer un encontro de investigación de ciencia, bueno, moi importante, e un pouco co motivo do eclipse, non? Que van a estar aquí na cidade, o sea, que vamos a estar un pouco invadidos, non? De académicos e investigadores deste ámbito. Pero bueno, eso quere decir que, bueno, temos a nivel científico pues un bon lugar, non? Para estar e informarnos sobre este campo. Todo o mundo mira a Coruña, verdad? Sí. Parece que este verán todo o mundo vai a mirar a Coruña. Algúns collemos agosto e marchamos da cidade, pero moitos veñen a ocupar o noso espazo. Estaba pensando eu que un bo eslogan pode ser a Coruña non hai quen é eclipse. Sí, pode ser. Bueno, non hai que olvidar que logo despois tamén os formatos de divulgación como podcast de Onda Ciencia sobre o eclipse e logo tamén que estamos artellando obradoiros para ver como mellor ver ese eclipse, que é moi importante a saúde, sobre todo a saúde ocular, vale, que non hai que esquecerse que non se pode mirar, vale, tamén pois infografía, donde hai que ver esos consellos de como velo, como disfrutalo, como decías antes, Ángel, que mellor en compañía dos seus, para ver esos sitios e logo respetar un pouco todas as orientacións que dende a cidade nos darán para poder ver e pasar un bo día sen ningún tipo de mal consello. E, bueno, Cristina, que é vicerrectora de Divulgación, Cultura e Deporte da Universidade da Coruña, e Yolanda Golías, que é coordinadora da Unidade de Divulgación Científica da UDC, como responsables un pouco de cuestións vinculadas á divulgación, á transferencia de coñecemento, etc. Percibides que este ano hai un maior interese, por exemplo, por parte do alumnado en estas cuestións, un pouco máis na investigación, na cosmoloxía e en todas estas cuestións, que decir, pode servir un pouco de aliciente tamén para incidir en que os mozos e mozas, estudantes, continúen unha liña de investigación? Non sei se unha liña de investigación, nos, as dúas, somos da educación, eu na miña parte, que eu adícome a, sobre todo, o tema de formación docente en infantil, se ao principio do cuatrimestre non sabían o do eclipse, crede que agora si o saben, porque, por exemplo, na miña materia fixeron caixas escuras, fomos ao planetario, fixemos seminarios, eu diría que polo menos os que pasaron por as miñas mans, si que
sí que agora mesmo están concienciados, sobre todo pues, a cuestión de seguridade, etc. Ahora ben, xa pensar nunha línea de investigación pareceme máis complexo, non? Pero sí, dende logo, falar da astronomía desde infantil, non? Eso sí que xa o facíamos antes, pero bueno, especialmente este ano, non? Porque, bueno, ten as súas peculiaridades o nivel de infantil e bueno, é un reto tamén, non? A astronomía abordala infantil é un reto. Así que, bueno, pola miña parte, como investigadora, pois aí estamos, non? E logo, como entidade un pouco responsable de fomentar, non? Ese conciencia do importante que é a divulgación, eu creo que esa a universidade, creo que calquer persoa docente e investigador creo que o ten bastante presente. Eu creo que esa é unha cuestión que esa non a cuestionamos, vale? Creo que dende a universidade, creo que a Coruña é unha cidade no que dende moi pequenos, vale? Porque os museos fixeron aí, digamos, xa un campo que agora está dando os seus sermes, creo que acollemos moi ben e facemos moitísimos eventos en colaboración diferentes entidades da cidade onde a divulgación está moi presente. Eu creo que aí cada vez temos moita máis comunidade que xa nos piden actividades de divulgación e cada vez é moito máis sinxelo atopar xente que colabora e ademais altruistamente, non? Que iso que tamén hai que intentar mellorar, de que eso se recoñeza en todos os ámbitos. Sí, de alguna maneira, verdad? Porque senón ao final estás, como comentaban antes os compañeiros da agrupación IO, non? Ao final son voluntarios e voluntarias que moitas veces pois te atopas con que tes que xestionar 3.000 persoas e contabas que viñeran 100. E isto se sae de madre e non é un partido de fútbol, non? Igual que en este evento, non? Que como comenzou, que xa levamos 30 anos, pero bueno, agora tamén podemos ir sumando pois ao evento como é a Noite Galega das Persoas Investigadoras da GENAI, onde tamén movemos moitísimos investigadores cada vez máis, se fai nas 7 cidades galegas, tamén facemos ese chamamento ás diferentes entidades porque, a ver, todos colaboramos, pero ao final os orzamentos económicos son moi importantes e cada vez son máis difíciles de conseguir e se queremos que os eventos melloren, pois necesitamos ese, digamos, a divulgación ata fai pouco era algo altruista, non? É verdade, non? Pouco a pouco se foi profesionalizando, pero sen ninguna dúbida, se realmente queremos, non, que isto quede, se perpetúe, non, para o futuro, con a intención, con a paixón, non, que nos atemos, pois non é suficiente, non? Fai falta infraestructuras, fai falta, bueno, cartos o de sempre. Pero que pouco a pouco vemos que hai figuras e moi importantes aquí na cidade, as coñecemos moitas delas que viven xa de divulgación, e iso xa é un mérito tremendo. E indo a actividade do día de hoxe, volvedes a estar un ano máis aquí connosco no Día da Ciencia na Rúa. Tedes unha jaima, este ano non é... Non, temos 7 jaimas da Universidade da Coruña. 7 da Universidade, xa Pero tú, onde vas cunha jaima? Aquí hai que ir ao grande, é verdade. Sí. Nada, normalmente cando estábamos no parque sempre había que indicar o número da jaima e onde era tal. Este ano coa organización que temos é sinxelo porque isto é de mol, feito Día da Ciencia na Rúa. Entón, bueno, todo o mundo vemos un regueiro de xente paseando por todas as jaimas que nos trae un pouco, non da 7, pero sí un pouco o concepto do que nos trae a Universidade da Coruña hoxe o Día da Ciencia na Rúa. Bueno, pois eu primeiro agradecer a organización porque é un esforzo brutal trasladar todo isto a este espazo, non? Entón hai que agradecer enormemente aos museos científicos coruñeses, a Viviana, bueno, a todo o equipo, non? Pero porque bueno, é un esforzo e nos que, como comentaba Cristina, pois organizamos a GENAI de moitas máis cosas, sabemos que hai unha complexidade que dende logo hai que poñer en valor, non? E agora eu vou falar da jaima da unidade de divulgación, non? Despois Cristina se quere que fale do resto das jaimas da universidade. Concretamente este ano o que nos destacamos da jaima da unidade de divulgación é a interdisciplinaridade, é dicir, conviven agora mesmo, se están coñecendo pois dende, por exemplo, a Facultade de Educación, un proxecto baseado na electrónica, programación e propulsión e estabilidade de navegación, é un proxecto de unha APS, Aprendizaxe Servicio, que lidera Paula Castro, e do itinerario de tecnoloxía do mestrado de profesorado, donde tamén pois colaborei eu co itinerario de ciencias experimentales. Pero hoxe aquí temos 3 proxectos de tecnoloxía dende, como os decía, o mestrado de secundaria, non? Por outro lado, temos da Facultade de Ciencias da Saúde, concretamente do grado de terapia ocupacional, tamén unhas investigadoras que bueno, investigan sobre o xogo infantil, pero tamén as familias. E despois, por outro bando, outra cousa diferente, pois é dende o CITENI, desde Ferrol, concretamente o Grupo Mares, pois traen proxectos de
enerxías renovables, con legos, aerogeneradores. E, bueno, nos poñemos en valor esa interdisciplinaridade, non? E que na nosa jaima, pois, se coñezan tamén, que moitas veces pois non é doado, pois investigadores, bueno, alumnos, moitos deles tamén son alumnos de diferentes campos. Eso é o que levamos na jaima da unidade. E logo no resto de jaimas, vale, temos aí unha jaima do CICA, que é o Centro de Investigacións de Química e Bioloxía. Veñen diferentes grupos de investigación que veñen a presentar traballos sobre todo baseados na One Health, ¿no? De saúde humana, animal e ambiental. Logo tamén do outro centro de investigación do CITIC veñen a falar de robótica, de inteligencia artificial, de algoritmos verdes, outras cuestións. Que pasarán por aquí, están citadas perfectamente. Están citadas sobre a 1 da tarde, máis ou menos, veñen os do CITIC. E logo tamén os CITEC, ¿no? Que dese centro de investigación relacionado ca enxeñería civil tamén veñen co seu mini CITEC, que lle chaman esa simulación dos moitas máquinas que teñen no seu laboratorio, presentan para que os máis cativos podan manipular, pero non hai que esquecer que tamén veñen a Facultade de Ciencias, que veñen con grupos de investigación relacionados ca contaminación ambiental, e logo tamén a Escola de Técnica Superior de Enxeñería de Camiños, que tamén trae varios obradoiros relacionados ca estruturas e materiais que se utilizan nese campo. Bueno, ahora entre nós, que non nos escoita nadie, vimos de estar no Parque de Santa Margarita, era estamos aquí no centro. Que vos gusta máis? Pois mira, nos ainda hoxe non nos dis de a ubicación. Sí, a ubicación. Bueno, creo que, a ver, tampouco hemos pasado aínda todo o día aquí, pero bueno, creo que o parque creo que é indiscutible, me parece. Eu penso dentro do ámbito máis familiar, ¿no? Okay. Porque, digamos, que eu vivi moitas días da ciencia ca miña familia, cas nenas, e o pasaban tremendamente, porque o campo, digamos, o parque dá unha liberdade para elas de moverse que non pode dar isto, ¿no? Okay. Pero bueno, que non remato o día. Hai que facer o termómetro, un estudio de campo para ver que facemos o ano que ven. Si todo o mundo di que aquí moito mellor, entón haberá que darlle unha volta. Que o parque... Sí, a verdade é que ten un encanto e o que diste, podes deixar ceibes aos nenos. Claro, comer, eu recordo de pasar os días da ciencia, que a miña, digamos, alfombra toalla, que a miña pini pasar o día ali. É que o bonito desto é non só vivir o momento de visitar unha jaima, sino disfrutar de toda a experiencia, de toda a xornada, porque de todas as jaimas que nos presentaste desde a universidade e do resto das que están aquí, o bonito é precisamente que conviven todas, e hai espacio para todas. Non se eclipsa unha con outra. Ok. E logo que me esquecía, pero non por iso ten que ser a menos importante, pero a jaima da Cátedra UDC e Malsa, non? Que tamén é importante, que colabora moito neste día, que é importante, que creo que tamén vades a recoller aí a presentación do proxecto que teñen sobre o tema da auga, non? De dos ríos ata onde chegan, que xa vos contarán eles o xogo que teñen. Sí, a verdade é que sí, eso será, esperemos, na última etapa do noso programa. Si nos dá tempo, vamos con un poquinho de retraso. Este ano pasou unha cosa curiosísima e é que moitísimos centros nos escribiron hai 2 ou incluso 3 semanas para participar no programa. Entón, un momento que era en plan de, temos máis peticións que tempo disponible, ¿no? Eso é a ¿no? señal de que a divulgación é importante. Exactamente. Bueno, pois moitísimas grazas, María Cristina Naya, moitísimas grazas, Yolanda Golías, por estar aquí, por vir a contarnos o que fai a UDC e sobre todo por ese esforzo tremendo que fai a universidade para divulgar a ciencia, para divulgar o noso, verdad? Que tamén é outra campaña que tedes e seguimos traballando en isto conxuntamente, claro que sí. Pois moitas grazas a esta radio comunitaria que de todos, que sempre é un placer colaborar con vos. E sí que é verdade que a ciencia ten que ser boa porque rejuvenece, porque eu vos vexo máis novas que o ano que pasa, verdad? Sí. Nós imos a peor, cambio máis eu. Pero vos estades mellor que o ano pasado. Non sei como facer. Moitas grazas, moitas grazas. Grazas, bo día. Comunican que parece ser que o Caracol que quere sair de aquí está tendo problemas. Sí. Hai moita obra. Hai obra. Claro, exacto, non dá saído de quería sair por Santa Catalina e ten que dar volta pola plaza de Mina. Correcto. Pero siguen avanzando os dous caracois a ver ata onde se cruzan. Pasa que o del Parque Santa Margarita ven con vento a favor porque costa baixo. Costa baixo, outro costa lle subir, sí. Pois esperemos que poidan vir o Caracol de Ortigueira, a ver si están por aquí. ¿Sí? Hola, ¿qué tal? Buenos días, aquí estamos con Estela Hortensia transmitiendo desde Cuac FM este maravilloso día
que está en la fiesta de la ciencia. Acabamos de escuchar unos chicos cantando maravillosamente. Ahora vamos a tratar de volver a ese lugar y vamos a buscar una persona para saludarla y preguntarle qué opina. Buenos días, señor. Para Quack FM, unas palabritas. ¿Qué opina del evento? Muy bonito y muy ilustrativo, muy bonito. ¿Dónde están? ¿Le gusta? Sí. Está interesante. Está interesante, muy interesante. Sí. Pues muchísimas gracias. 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 Por nada. Está con el móvil. Se nos fue. Hola, buenos días, señora. Estamos en directo desde Quack FM, retransmitiendo el evento, y nos gustaría que nos diera una opinión. ¿Cómo ve? ¿Le ha gustado todo lo que ha visto? Bueno, acabamos de llegar, entonces tampoco podemos decir, pero sí, tiene muy buena pinta y parece que han trabajado mucho todos los chicos de los colegios. Eso es cierto, y es muy bonito poder ver todo lo que hacen, que a veces, aunque seamos padres o abuelos, no nos enteramos. Desde luego, es muy importante. ¡Hola, qué ensalada! Pues muchas gracias, futuro locutor. Científico, esperemos. Gracias. Científico locutor. Adiós, sí. Pois son as 11:51, a verdade é que pasou a mañá voando. Cami, Samu, levamos, bueno, pues 45, levamos casi 50 minutos de programa porque, bueno, entre a música, a sintonía de Imagine, de John Lennon, pois, bueno, sempre comezamos este programa un pouquiño máis tarde das 11 da mañá, pero estamos achegándonos ás 12, o tempo acompaña, as previsións meteorolóxicas dicían que ia chover, pero o tempo acompaña. Crucemos os dedos, que todo siga así, e dende onde está Quack FM, que é xusto no palco da música dos Xardíns de Méndez Núñez, aquí nos Cantóns, temos a oportunidade de ver a un regueiro de persoas que están camiñando entre as diferentes xaimas con moitísima tranquilidade, verdad que sí, pero cada vez vemos que se achega máis xente. É unha mágoa, eu xa sei que as obras son así e hai que aturalas e demais, é unha mágoa que este todo vallado, verdad? Esperemos que outros anos pois teñamos oportunidade de non ter obras por todos lados, porque seguro que o camión, seguro que os cantóns pois se iban encher de xente. Vanse encher, seguramente vanse encher igualmente, o que pasa é que, bueno, hai algo máis de dificultad para poder acceder, pero independientemente de eso, unha vez que estás aquí nas xaimas, estás todo espacio para poder moverte. Bueno, además, vense rápidamente, porque vas recorrendo e vas vendo as xaimas. Sí, a verdade, a hora de acceder dunha jaima a outra está todo moito máis concentrado, e sí que realmente eu penso que non se perde a esencia, porque o que lle dá vida ao Día da Ciencia na Rúa é precisamente tanto as jaimas, pero sobre todo o traballo de cada un e cada unha dos participantes nas diferentes jaimas que veñen cos experimentos e coas actividades que preparan nos seus centros educativos, tanto de primaria como de secundaria, como de universidade e demais, e veñen con toda a ilusión a presentar os seus traballos, e ese feedback que teñen coa xente que ven a disfrutar de todo ese traballo, ao final é o que lle dá este encanto ao Día da Ciencia na Rúa. Pois falando de rapaces e rapazas, falando de profes, falando de traballos, pois xa temos connosco a María Dolores García Canto, a Ana Ponce, a Andrea Ramil e a Andrea Lago. Anda, dúas Andreas, verdad que sí? E esta xente ven non daqui de Monte Alto, esta xente ven de un pouquiño máis lonxe, esta xente ven do IES de Ortigueira, é dicir, aí no norte da provincia. Aí tamén se vai a ver ben o eclipse, Aí a eclipse vaise ver estupendamente. E xustamente na jaima do IES de Ortigueira, por certo, sodes a jaima número 46, ides falar do espazo. Contádenos un pouco.
A ver quen se anima. Unha das Andreas que empece. Veña, unha das Andreas que a outra logo, porque non sodes máis que dúas. Andrea Ramil, veña. Por empezar por unha. Quen é Andrea Ramil? Hola, Andrea, que tal? Contanos un pouco que estades a facer na Jaima. Sí, acércate ao micro. Sí, acerca o micro. Xa verás. E ti, pois, pedimos a Bea que lle baixe un pouquiño. Eso. Aí, perfecto. Ui. Bueno, contanos un pouco cales son os experimentos que trouxechedes para vos a Jaima. Trouxemos o CANSAT, tamén o camaleón químico. Camaleón químico, que ben soa eso? Contanos un pouco en que consiste un camaleón químico. Pois vai de que, hai que disolver Sí, ti como si esta xente toda que está traballando como si non estuvera. Todos estos que están aquí movendo cables, tiralle tranquila. Eso na radio non sa, eles na radio non sa. Claro, eso non sa na radio. Que hai que disolver? Hai que disolver sosa. Sosa? Sí, que é como lentellas, creo. Un ácido formase un color como maxenta. Ajá. E logo cun chupa-chups. Un chupa-chups. Hai que revolver con auga, o color vai cambiando de maxenta a verde e logo amarelo. Claro, pero fíxate, estás falando de ácidos, a mí eso me preocupa. Eso non será peligroso traballar con eses produtos, non? Ok, por que non é peligroso? Porque está profe, non? Está profe vigilando. Eu teño dúas preguntas. Unha, entendo que usades o chupachus porque ten algo do dulce do chupachus e o que fai que cambie de color, non? Sí. E despois, si despois de usalo, o chupachus se pode comer. Que eso vai ser que non, non? Non, vale. Confirma a profesora que non. A profesora di coa cabeza, non, que nadie bote o chupachus á boca, Bueno. E falamos de espazo. Entón, nos contáchedes que un dos experimentos que estades a argallar na vosa Jaima é o lanzamento do CANSAT. Iso que é? É un satélite, un satélite artificial que ten o tamaño dunha lata de refresco. Que le metemos unha placa microbit con un dron, se sube uns certos metros hacia arriba e cando se lanza ten que medir unos factores. O sea, que tedes un dron, tedes un satélite. No, o dron no, porque é un concurso que vai máis institutos e colexios. Vades lanzar un satélite. Claro, é que cami máis eu escoitamos CANSAT e pensamos nun tío catalán que chega despois de traballar a casa e se tira no sofá e está CANSAT. Pero estou alucinando. Eu pensei que iba a mandar un can. Tamén. Satélite en forma de can. Como Laika. Pero non, o conto é que vos preparades unha placa electrónica ou algo que vai recoller unha serie de datos. Sí, e temos que metela nun soporte para que non rompa. Ok, que sería do tamaño dunha lata de refresco. Sí. Queriño. A maneira que tedes de lanzar eso, non é que o máis forte da clase colla co brazo. Non. Utilizades un dron. Sí, é un concurso, entón nos non temos o dron, pero lánzanse varios a vez. Os que concursan, claro. Ok, vale, xa se empezou a entender. E unha vez que se lanza, é cando comeza a recoller eses datos. Sí. Ok, hai que esperar a que aterrice ou xa recibides os datos de outra maneira? No, hai que esperar a que aterrice para poder coller a placa e metela no ordenador para poder saber os datos. E o aterrizaje entendo que é controlado, non? Co dron non cae onde lle pete, non? Non, porque isto ten un paracaídas, entón vai caendo lentamente. Va a parar, onde va a parar? Un paracaídas. Si va controlado co dedo, que vais dicindo, aí vai, baixa. Cuida. Mira, todas estas cousas entendo que non perdedes de clase de lingua ou de inglés para facelas, non? Non. Cando facedes todo isto? Facemos porque os luns nos temos clase pola tarde, entonces despois das clases quedamos, tamén os luns... No vosso tempo libre? Sí. Máis ou menos entre a hora de comer e a de clase facemos o club de ciencias. Tedes un club de ciencias? Amigo, aí empezan a falar as cousas, claro. O Club de Ciencias. E o Club de Ciencias entendo que ten algo que ver a profe que veu hoxe con vos, non? Sí. Sí, que leva todo o tema do Club de Ciencias. Sí. Que non quere falar.
Non, que falen as protagonistas que son as que investigan. Pero bueno, pola cara das tres invitadas que temos hoxe e da profe, entendo que os nenos e nenas que participan no Club de Ciencias sodes todos chavales exemplares, verdad? Boas notas, aplicados nos estudios, bon comportamento, sobre todo, moita curiosidade e ganas de aprender, non? Sí. Bueno, e temos aquí, quedas ti por falar. Andrea. Que tal, Andrea? Ben? Moi ben, sí. Sí. A ver, entendo que hoxe traedes aquí algún exemplo do que facedes no Club de Ciencias, pero faredes máis cousas. Sí, bueno, el experimento que yo explico é o cambio, bueno, do pH. O cambio do pH, de ácido a base. Sí. Sí. Non utilizarás col de Lombarda. Sí, como reactivo. Que ben, que ben. Vale, vai dando, vaya como eu conto. Entón, pois, temos distintos ingredientes, xabón, bicarbonato, bueno. Limón. Tamén. Exemplo. E despois, co reactivo, a col de Lombarda, pois mezclámolo e sae, cambia de color, e despois pois pode ser ácido, neutro, base, dependendo do color. Eu pensaba nunha ensalada, pero non é o que estades facendo, non ten que ver. Xogan coa comida, pero non se pode comer. Non se pode comer. Sí. Pero o conto é que vos sabedes o que está pasando nese ¿no? Que está cambiando. E de como detectades o pH? Tedes algún tipo de medición del? Ou algún código de colores, de cores? Sí, temos unha escala. Ok. Ajá. Los tonos más rojos son los ácidos, los azules, morados, los neutros y después los verdes, amarillos, los base. Los base. Moi ben. Bueno, María Dolores, isto é un punto positivo para elas, Conto, a ver... Ao final facémoste falar. Sí. Non estou vendo que non teñen ningunha nota diante para estar falando todo porque sábeno. Porque está moi traballado. Moi traballado. Sí. A verdad son nenas exemplares en todos os sentidos, sí. Vos, como centro, xa viñestes outros anos o día. Sí, o IES de Ortigueira é un centro veterano. Aquí a única novata son eu, vamos. Bueno, como novata, claro, hai que preguntar. Que tal, novata ti e novatas as tres nenas que veñen? Pois sí, neste caso sí, porque son nenas de primeiro da ESO. Claro. E bueno, compartimos a primeira experiencia as 4. Mira, non podemos facer a pregunta de que preferides o emplazamiento de todos estes 29 anos no parque ou o de hoxe polo cambio de obras, pero sí que podemos facervos unha pregunta nova que tal está a vosa primeira experiencia no Día da Ciencia na Rúa? Eu estou encantada, vexo a xente moi implicada, moi participativa. Bueno, estas nenas e nenos, porque non están, tamén hai algún neno, son unhos maravillosos científicos que explican os experimentos con moita rigurosidade, que fan que se entendan moi ben, a verdad que moi ben. Vale, genial. María Dolores, de que eres profesora, se non é moita pregunta? No, de física e química. Vale, mira, temos un caracol que está saindo de aquí da dirección. Voy a aproveitar. Non faigas preguntas difíciles. Non faigas preguntas nada. Vale, pois eso tens que resolvelo ti. Teño que resolver. Eu quero facerlles unha última pregunta a estas tres nenas, e estades en primeiro da ESO, ainda vos queda rematar a ESO e despois si seguides estudando o bachiller, pero co que levades feito ata agora e con isto que me decides que no voso tempo libre lle adicades tempo ao Clube de Ciencias, as tres tedes claro que de maiores queredes estudiar pola rama das ciencias? Ou queredes ser outra cousa? Ai, non se está escoitando, Ana. Sí, algo... Sí. A ver. A ver, un poquinho. A ver, aí, algo. A ver, ahora. Sí. Fala, Ana, tranquila. Pero poden cambiar as cousas. Vale, claro, sí, ainda queda moito, Sí. Pero bueno, a ti vai che gustando o tema da ciencia. Gustanche. Vale. Ana, sí, Andrea... E as Andreas, que tal? Andrea dice que sí, que a cabeza xa. Sí. A mí, sí, gustaríame tamén. Sí. Vale, bueno. Hai cantera. Hai canteira, sí. No mundo no que estamos, que cada vez hai máis xente que quere ser influencer, youtuber, estas cousas, está moi ben que haxa nenos e nenas e rapaces e rapazas que se sigan interesando pola ciencia, porque a ciencia é o futuro. Outro é unha moda pasajera, pero a ciencia é o futuro. Mira, nós este ano tamén somos twitcheros, estamos en Twitch, é verdad. pero
Pero igual dentro de 5 anos Twitch, quen sabe onde vai estar Desapareceu. Twitch, quen sabe onde vamos a estar nós, pero a ciencia vai seguir avanzando. E Quack tamén vai estar aquí. Home, eso por suposto, despois de 30 anos non imos parar agora. Bueno, posiblemente dentro de 5 anos esteamos no Parque das Ciencias. Creo que probable. Bueno, non saberemos. Bueno, pues moitísimas grazas, María Dolores García, Ana Ponce, Andrea Ramil, Andrea Lago, por achegarvos aos estudos de Quack FM. Esperamos que teñades un sobresaliente este ano, verdad que sí? Pero en todo caso, en Quack fixéchelo fenomenal. Moitísimas grazas e desfrutade do día porque tedes un día fermosísimo ante as 7 da tarde. Recordadenos o número da vosa Jaima para que invitar a xente a que vai a vervos. Calé? A número? 46. 46. Pois na Jaima 46 o IES de Ortigueira, co Cansat, co Camaleón e con todos estos ácidos, teñen de todo. Botan a casa pola ventana. Ensalada, zanahoria, de todo, son as mellores. Graciñas por todo, rapazas. Gracias. Welcome to the world of tomorrow. Resulta que as nosas reporteiras Josi e Paula achegáronse a Jaima do Colexio Calasanz da Coruña, onde hai un montón de profesores que xa son amigos da casa, como Roberto Catoira, que ten un programa de radio fantástico os martes pola tarde, e tamén o profe Ángel Gómez Ceás. Josi, a ver, contanos, que podemos atoparnos no Colexio Calasanz da Coruña? No colexio non, na Jaima do colexio. Josi? No, non hai, non está Josi. Bueno, pois nada, non está Josi. Son as cousas do directo. Ai, está soando un teléfono. Sonando un teléfono. Un teléfono. Que nos chama? ¿Sabe usted lo que quiero? É como o teléfono de Telecupón isto, Buah, si está Pablo Motos ao outro lado do teléfono, eu aí te sí mueres, que ¿no? Me muero vivo. Hola, Josi. Hola, Josi. Hola. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal ti? Contanos. Pues estamos aquí con el grupo, los compañeros del Colegio Calasanz, con un grupo bastante, no sé si me escucháis bien. Te escuchamos, sí. Y bueno, danos un segundito a hacer la conexión y te paso a mi compañera Paula, veo con el profesor David, que nos va a contar unas cosas muy interesantes sobre el proyecto que... Veña. Hola, buenas. Estamos con el profesor David del Colegio Ángel, perdón. Con el profesor Ángel del Colegio Calasanz. ¿Sería posible que nos si este es el primer año que vienen a Ciencia en la Calle? ¿Cuál es el proyecto que han?
Perdón. No, algo pasa aquí que non hai bosón, Pedimos vos, si podedes, en vez de falar desde dentro da jaima, si podedes sair un pouquiño para a parte externa da jaima e falar desde fora, porque con aglomeración de xente costa escoitarvos. Sí, nos movemos ahora. Gracias. Se escucha mal. ¿Ahora se escucha mejor? Ahora perfecto. Perfecto. Vale. ¿Cómo está? Es el colegio. Pois a verdad que temos bastantes problemas de conexión xusto con esta chamada e que rabia nos dá, Cousas do directo, costa escoitar, sí. Vamos a intentar solucionar os problemas. Toda a maquinaria de Quack para que eso funcione, se escoita moito mellor. Metemos un pouquiño de música, unha peza musical, mentre intentamos solucionar estes problemas. En canto poidamos, retomamos a conexión cos compañeiros na jaima do IES Calasanz. Century on his head. I'm gonna get 24. I'm gonna get 24. I'm gonna get 24th century on his head. I'm gonna get 24th century on his head. Bender. I've been Girder. Bender. I've been Girder. Bender. I've been Girder. Bender. No aire, nos pregunta a nosa reporteira Josi se estamos no aire. Estamos no aire e ao final, como tiñamos así algúns problemas de conexións técnicas cos micros inalámbricos e demais, e estamos aquí ao lado, porque a verdade é que a jaima de Calasanz estaba detrás de nós, pois decidimos subilas e xa temos connosco a ver, Alba Fernández, Valeria Andrade, Lucía Balboa. No. Resulta que no. A ver, quenes sodes? É a maxia do Día da Ciencia na Rúa, que porque dixen mal. Nos falla unha conexión inalámbrica e en 3 minutos temos os invitados sentados na mesa, así da gusto. Isto sí. A ver. Bueno, pois entón decídenos os vosos nombres. Eu son Julia Ares. Julia Ares. Eu Candela Díaz. Candela. Eu Nara Fuentes.
e Nana Fontes. Moi ben, bueno, pois Fuentes. Bueno, pois contades e Era que nos falta un rapaz. que nos falta un rapaz que está así de esquinas. Un rapaz, o profesor. O profe, Ángel. Bueno, fanos cada vez máis En jóvenes. serio que tienes un profe? Bueno, eres Sí, profe, no- pero, no de pero podría ser alumno meu, quero dicir. Sí, vamos. Eres profe aventaxado. Bueno, contádenos un pouco entón cales son os experimentos que tedes na vosa jaima. Bueno, dentro dos varios experimentos, nós o que presentamos dende a asignatura de Física e Química de primeiro de bacharelato é un dispositivo así a pequena escala que demostra como podemos xerar hidróxeno a partir da electrólise da Agora sí. Agora sí. É a masa. Mira, entendo que no momento no que se falla parades o hidróxeno como componente da auga e o oxígeno entendemos que se libera a atmósfera, non? O bo que ten a electrólise de auga, o que dis, xeras hidróxeno e oxígeno, entón, como se produce dentro da pila polos cátodos separados, pode separar hidróxeno, que é o que se empregaría como combustible, como fonte para almacenar e transportar a enerxía, e polo outro lado, pois, xeras oxígeno que se pode liberar ou a realidade podelo utilizar pois para outras cousas, cousas, porque bueno, para aproveitalo, xa que se está xerando, aproveitalo e non desperdiciar. Ah, que ben. E as tres estudantes de primeiro de BAC, que tal? Supoño que se estades aquí e que da vosa clase sodes as que mellores notas sacades en Física e Química, non? Sí. Claro. Como clarísimamente, vamos. Non foi a sorteo, dixeron, vamos a levar as alumnas máis aventaxadas. Bueno, e que é o que máis vos gusta de Física e Química? A ver. A química. A Química. Sí. Eu tamén son máis de Química. Vale. Nada. Non son máis de Física. Eu tamén máis de Física. Tamén máis de Física, sí. Pois vamos a desfacer o empate. Ti que prefires, Física ou Química? Química. Ben. Vale, comigo empatamos a 4. A Química do amor. Del amor del universo. Bueno, vamos a ver, aquí falamos de... Aquí Anxo estuvo contándonos unha serie de terminoloxía que si dividimos e separamos. Cal é a intención real do experimento? Xerar un hidrógeno que xa o hai no aire, vale? Pero para qué? Para que se utilizaría ese hidrógeno? Pero que contesten elas, Elas, sí. Nara, por exemplo... Que o profe ten a carreira feita. Os beneficios e porque o escollimos para un reto para o futuro é porque é un vector enerxético que como se xenera a partir de enerxías renovables é unha forma de transportar e almacenar enerxía de forma limpa e sen xenerar residuos mediante o seu uso. Entón, ao final, é unha enerxía que é beneficiosa a empregar para, yo que sei, autobuses ou cosas polo estilo. Ok, pues serviría para automoción, porque podría mover un motor. Sí. Co hidróxeno ese que se xenera a partir, por exemplo, dunha enerxía limpia, podría ser mover un motor, que está moi interesante, Por exemplo, hai algúns autobuses en Madrid que sí que están empregando o oxígeno verde. Xa se está utilizando ese hidróxeno verde. Hidróxeno verde, me gusta moi Sí, eu teño outra pregunta que entendo que vos tendes un experimento sobre isto na vosa jaima, pero claro, o hidróxeno é un gas, o oxígeno é outro gas. Entón, visualmente, para a xente que está visitando a jaima, que é o que eles perciben no experimento? Sí, Julia. Chegas a ver Julia, algo? que Julia non dixo nada todavía. Si se chega a ver algo dos gases, como no momento que os separades, como facedes? Metédelo en botes de almacenamento ou como se fai? Ou decides, aí vai, marchou. Aí foi o oxígeno. Marchou. Nosotros en nuestro experimento tenemos una máquina de alimentación conectada a una celda electrolítica, que es un bote de agua y al encenderlo pues se produce el hidrógeno. Y nosotros con un tubito a un bote con jabón y agua hacemos pompas de hidrógeno y se ve ahí el hidrógeno. Utilizades o xabón como se fuera cápsula. Claro. É o que lle dá visibilidade ao gas, porque o xabón, claro, a pompa de xabón enchese de gas. Ten sentido. Moi ben. E o que facemos é que explote, é dicir,
Va, despacio, a modo. Cuidado que está pequeno. explotando un gas, Claro. Está explotando un gas, é perigoso. O que facemos son pompas de carbón e todo eso. Entón, con un encendedor, lle poñemos fuego, entón fai unha explosión que fai moito ruido. Fai moito ruido e entendo que lume. Non, solo ruido. É unha liberación de enerxía. Claro. Convertida en onda sonora. Sí. Nos encanta, nosas ondas sonoras nos Puede hacer encantan. máis ruido ou menos. Dependendo do tamaño. Do hidróxeno. Do hidróxeno, da cantidad de hidróxeno que teña. Moi ben, moi interesante. E tendes algún outro experimento máis na vosa jaima? Bueno, a máquina de petardos que acaban de dicir. Sí, tamén están os nosos compañeiros da asignatura de Compañeiros profesores como a ti de 12 anos ou Non, un pouco máis experimentados, Algo máis diría. experimentados, ok. Que teñen uns xogos, videoxogos programados en Scratch para xente con parálise cerebral. Que ben. E despois está a miña compañeira Blanca de Física e Química de segundo da ESO, con unha serie de así como experimentos caseros que demostran pois como varía a densidade dos líquidos, como extraer o ADN de frutas como fresas ou o plátano, para que experimentos prácticos que poden ir e facer os que visiten a Jaima. O sea, que desde o Calasanz viñestes coa mochila cargada de experimentos, hoxe, Sí. non? Bueno, ben. Tendes ali algún tipo de club de ciencias ou estos directamente o facedes nas propias clases, en horario lectivo? En horario lectivo, claro, eso eu conto. Sí. Sí, en horario lectivo? Sí. E cando estudiades? Isto é estudiar tamén. Claro. O sea, conto. A medida que se aprende, estudias, E algunha vez tuvestedes facendo isto no cole, porque entendo que fixestedes probas no cole. Tuvestedes as ganas de meterlle tanto hidróxeno que a aula do cole explotase polos aires? Sí, pero o profe non nos deixa. Nunca faltan ganas. Porque claro, eso Nunca podedes faltan ganas. podedes controlar vos a cantidade de hidróxeno que metedes. Sí. O sea, pode chegar a ver aí hidróxeno para facer unha bomba atómica. Tanto non. Eu no Tanto, meu tanto chollo non. teño botellas de hidróxeno, se queredes teño. Pode valer, non? Pode valer, pero bueno. Ok. Oye, pois nos encanta que nos viñerades a contar todo isto, darvos as grazas de vir hasta aquí, porque a conexión a distancia fallou, pero bueno, tedes un... A información quedou. Cal é o número da vosa... O 5, estamos hablando. O 5, na O sea, Jaima. se é a primeira vez que vindes, vos personalmente? O cole ou- non, pero vos xa repetistes outros anos. Vale, eh? que vos parece? Que vos parece que esteamos aquí no centro da Coruña e non no Parque de Santa Margarita? A min pareceme que é máis práctico ao final porque aquí é como máis o centro. Ok. Entón no Parque de Santa Margarita é como máis estancia. Entón para a xente é o mellor venir aquí que allí. Para virlo visitar, que quizás sea máis... Ok, vale. é unha percepción. Máis concentrado. Ti pensa unha cousa, é moi reflexo da xuventude de agora, que son moi fasters. Son todo fasters. Vivimos nunha sociedade na que a xente xoven busca inmediatez. Entón, claro, para eles é moitísimo máis cómodo que este todo aquí concentrado, máis a man e tal. É entendible, non é chegando cinco. non é nin mellor nin peor, é respetable. É Todas as respetable, totalmente, opinións sempre. son respetables. Ok. Pois tedes algo máis que añadir, Anxo? Nada máis que engadir. Moi ben, pois moitas gracias por a... Anxo, felicitarte porque bates o récord do profe máis xoven que veu por aquí nunca. É un dos máis guapos, tamén che digo. Home, É un dos máis guapos. por tamén che suposto. Bueno, graciñas a hoy ese Calasanz por vir un ano máis a contarnos as súas experiencias aquí no Día da Ciencia na Rúa e vémonos o ano que ven. Igual vos xa non podedes vir porque estaredes en segundo de back a Aí tope non coa hai Ebao, tempo, pero non hai bueno, tempo. aí non hai tempo, pero bueno, do vosso centro. E non sabemos onde estaremos, se aquí, se no Parrote, Sabe Dios onde Logo estaremos. falaremos con Inés e a ver que pasa. A ver onde está o caracol tamén, Onde nestas está o caracol. alturas. Teño información nova, teño novedades. Pois eso. agora me contas. Moitísimas Veña. grazas. Moitas grazas. Chao. Hasta logo. Chao. Me pasan información de que A hubo unidade móvil. a unidade móvil que hubo unha anduriña que axudou ao caracol, non daba saltado a valla. Fixo de transporte e temos o caracol ahora mismo en Juana de Vega. Foi Anduriña Cayuco. Anduriña Cayuco. Hasta Juana de Vega, e temos Bien. un Juana de Vega e outro que está na mitad de Santa Margarita, está a altura, a mitad de Vila Finisterre. A mí me cheira que se van cruzar en Juan Flores. Bueno, vámoslo ver. Vámoslo ver. Vámoslo ver. Bueno, quen se cruzou
que se cruzou agora foi o IES Sardiñeira, que xa están nos seus postos diante dos micrófonos o profe Pedro del Pozo. Pedro del Pozo é unha das persoas que máis rápido escribe o seu correo electrónico pedindo, solicitando que poidan estar representados aquí no Día da Ciencia na Rúa, no especial que facemos dende Quack FM en directo habitualmente no Parque de Santa Margarita, pero hoxe aquí nos Cantóns, non? Pedro del Pozo ven acompañado de 3 alumnas que creo que se chaman Ana e Lucía, pero pouco. A masa, aí, perfecto. A masa que nos visita. Agora sí, agora xa me escoitades. A Alba, Valeria e Lucía. A ver. Espera. Pode ser que algunha das tres xa viñera o ano pasado a falar con nós? Sí, non? É que a mí me son as vosas caras, pero máis maiores. Sí, pasou o tempo, non? Pasou o tempo, sí. O que non pasa é este acopliño. Ahora, pero bueno, vamos. a ver si podemos falar con vos. Que tal, benvidas? Grazas. Todo ben en este Día da Ciencia na Rúa? Sí. Temos un micro aí apagado. Sí, agora está encendido, perfecto. Ahora está encendido. Vale, bueno, a estas cousas nos programas en directo na rúa, a veces as complicacións técnicas son un hándicap que temos que ir superando. Que nos decías que querías comentar? Nada, que estamos moi ilusionadas de estar aquí con Bosco. Home, moitísimas grazas. Sí. Para nós é un placer ter sí. aos estudantes de hoy Sardiñeira un ano máis aquí e a Pedro acompañándonos. Contádenos un pouquiño os experimentos que trouxeste de hoxe para o Día da Ciencia na Rúa. Sí, contra. Veña, dalle. Tenemos un carro propulsado por agua con sal, un altavoz prehistórico. Altavoz prehistórico, como os nosos de hoxe. Es un motor de cambio de temperatura que non funciona nin por gasolina nin por enerxía convencional. Como funciona? Termodinámicamente. Funciona termodinámicamente. Sí, básicamente o calor expande claro, o calor expande o aire e fai que empuxe o péndulo, non? É o péndulo. O pistón. O pistón. Este é o motor Stirling que me decían antes as miñas compañeiras Estela e Hortensia, non? Un motor Stirling. Por que ten ese nome? É escocés. Inventouse lá na Escocia. Non inventaría un tal Stirling. Vamos, hai posibilidades. É máis probable. Si é escocés será Mac Stirling. Mac Stirling, seguramente. Pode ser. Pero vamos, ca diferencia de temperatura, sabemos que o aire expándese ou encóllese, con ese expandirse e encollerse aproveitase para moverse un pistón. Sí, o pistón fai que a roda xire. Ok. Pois xenera enerxía, xenera movimento que pois fai que funcionen cousas como, por exemplo, unha bombilla, algo tan simple como unha bombilla. Ok, quen quenta ese aire? Nos usamos alcohol 94 e un mechero. Vale, de alcohol aquí estamos, non hai problema, sabemos. Non hai problema, pero eu teño unha dúbida, porque eu teño na casa, para cando hai que desinfectar algunha ferida ou algo, alcohol 96. Por que usades do 94 e non do 96? Es que usamos do 96, perdón. Equivoqueime. Claro, que Equivoqueime. o 96 é unha añada moito mellor, hombre. Podía ser, dicen. Igual foi mellor cosecha do 94 que do 96. Claro, pero está dicindo, 96 é unha añada estupenda. Vale, o sea que é con alcohol que podemos ter na casa, non? Exacto. Okay. Que guai. Vale, o motor. Había unha cousa que me chamou a atención. Ti eras Lucía. Auga con sal. Que facedes ca auga ca sal? Hai un coche que va propulsado por un motor que que está propulsado por agua con sal, que es una pila de combustible que es
digamos que no es, no contamina. Ok, ¿qué le provoca? Ecológico. Una energía limpia. ¿Qué le provoca a sal a auga para que cambie? Porque lle botades sal e non lle botades sucre, por exemplo. Podes pedir o comodín de Pedro. Sí, comodín do profe. No, Mucha química. Mucha química. Sí. Que no. Ah, que no escucha. ¿Tú nos escuchas? Sí. Ay. A ver, Pedro, comodín do profe. Que por qué usamos sal e non azúcar ou outro tipo de... Porque la sal pues se disocia en electrolitos y eso ya permite que pueda el agua conducir la electricidad, porque el agua por sí misma no conduciría. No conduciría. Entonces con un poquito se usa sal porque es un compuesto poco peligroso. Poco peligroso y aparte es efectivo, ¿no? Muy efectivo. Barato, lo tiene todo. accesible, claro. Bueno, moi ben. E vos no instituto, isto facedes, tedes algunha hora maiores, tedes algún clube de ciencias, facedelo na clase? Sí, tenemos club de ciencias. Club de ciencias? Sí. Cantos nenos e nenas sodes no club de ciencias? Bastantes. Bastantes, porque xa o ano pasado erades moitos, porque Pedro arrastra moitos nenos para o club de ciencias. E cando facedes? Nos recreos? Suele ser los martes por la tarde algún día. Martes por la tarde algún Pero non tedes clase habitualmente ou si nas horas de clase? Es en el intermedio entre la clase, la hora de comer y las clases de por la tarde. Buscades un huequiño aí. Sí. E eu teño unha dúda, porque se sodes un club, normalmente o profe propón vos cousas e vos facedes, ou vos xa tedes esa iniciativa de queremos facer algo que sirva, algunha idea que teñades, pois queremos facer algo que sirva para isto, tal. Profe, como podemos facer? Tedes ese tipo de iniciativa? Normalmente soen proponer los profesores. Proponen os profes. Pois de deberes para o ano que ven, para o clube, que vos propoñades cousas, porque a ciencia, para que teñades claro, normalmente a ciencia avanza porque a algún tolo se lle ocurre algo. Sí. E entón se lle ocurre un problema e hai que buscarlle solución. Unha tontada. Claro, entón vos o ano que ven podedes decir, pois como podemos conseguir para que un globo se hinche solo. Claro. E entón a partir de aí deshincharse solo xa sabemos. Vos, como xa viñestes o ano pasado, estades aquí este ano e xa sodes medio científicas, o ano que ven tedes que apretarlle aí as tuercas ao profe e plantexarlle retos para que o profe diga, a ver como facemos este experimento que se lle ocurriu a estas rapazas. Nos temos un reto en Quack FM, isto tamén é unha pregunta para o profe, Nos temos para o profe, temos un reto en Quack FM facer unha radio para sordos. A ver se lle dades a inteligencia e o ano que ven nos dades unha posible alternativa, unha posible resposta. También quiero decir que sí, que los profes como lanzamos ideas, pero en verdad al final los experimentos nos convierten en suyo, la verdad. Entre lo que nosotros tenemos en el folio inicial al final, a lo que va sale, todo mutando muchísimo. Ya va avanzando todo, ¿no? Porque además le damos la idea, pero se lo tienen que hacer ellos. Se lo ocurran. Sí. Eso es interesante. Esa es la cosa, sí. Eso es interesante. Bueno, pues recogemos la idea y muchas gracias. Eu teño outra, si poderíamos mover cun motor ca enerxía do amor. Que estamos aquí pletóricos da enerxía do amor do universo. Vamos a estudiar para ver se a próxima vez a enerxía do amor pode mover un motor, vale? Energía del amor mueve. Vos pensades Sería que o muy amor... es posible. Sería muy bonito. O amor move montañas, Así que vos dadlle unha volta. Vos sabedes que o amor implica reaccións químicas no corpo. E a química ao final é a que fai que se movan os experimentos, non? Sí. Dopamina. Dopamina. Bueno, rapaces, rapazas, profe, moitísimas grazas por achegarvos, por achegarvos o estudo de Quack FM aquí no palco da música nos cantóns. En que número de Jaima vos podemos visitar? En el 47. No número 47. O IES Sardiñeira, número 47. Invitamos vos a que vayades a velos por ali. E xa temos connosco preparados aos nosos reporteiros Chus e Abelino, a P de Jaima, a ver se somos capaces de conectar con eles, porque este ano o tema dos micros aquí non está funcionando demasiado ben. Chus, Abelino. Tiñamos os micros feitos ao parque e aquí lles costa un pouquiño máis. Pois Chus, Abelino, a ver si...
Hola, Chus. A ver, contanos. Estamos aquí, Abelino e Chus, en misión reporteira, e estamos ao pé do Instituto Eusebio da Guarda, que teñen aquí unhas cousas espectaculares. Están facendo unha cúpula as rapazas, que están facendo unha cúpula as rapazas que mellor que nos expliquen elas. Hola, como te chamas? Hola, soy Carmen. Las cúpulas de Leonardo son unas estructuras feitas por estas piezas de madera que hay que orientar hacia abaixo, que pues al unirse forman estas cúpulas que depende da estructura se parecen máis ou menos a que actualmente coñecemos e que son moi resistentes. E aquela que podeme subir eu aí? Esta xusto non diría eu que teña a forma moi redondeada, pero debería poder aguantar perfectamente o peso dun neno pequeno. Bueno, isto é impresionante, pero temos tamén este instituto veo que é moi prolífico. De que curso sodes? Eu sou terceiro da ESO. Terceiro da ESO. Pero temos tamén aquí outro rapaz que está facendo outro tipo de experimento. Que estás a facer? Pois estamos facendo un camaleón químico, que é unha... Un camaleón químico, sí. A ver, no, pero non se escoita. Vale, bueno, pues consiste en mezclar peróxido de potasio con, o sea, se echa una cantidad muy pequeña porque es una sal muy colora, o sea, que da mucho color. Entonces se le echa una cantidad grande de agua para que se disuelva y dé un color claro. Luego se le echa hidróxido de sodio para que reaccione correctamente. Y luego se le echa azúcar porque al peróxido de potasio, sí, está. Porque al peróxido de magnesio, al magnesio le faltan electrones, le faltan 7 electrones, por eso está morado. Y al azúcar le sobran muchos electrones. Entonces, cuando el azúcar le da electrones al magnesio, empieza a cambiar de color. Con 6 electrones, cuando le da solo un electrón, se pone verde. Pero si le da 3 electrones, ya se empieza a poner amarillo. Entonces se le echa el azúcar y se remueve para que se mezcle bien. No me extraña que se llame de camaleón, porque el camaleón cambia de color. Sí. Cuando ya es necesario. Sí, esto también cambia de color porque lo que quieren los elementos es ser electronegativamente neutros. El magnesio necesita electrones para llegar a cero y el azúcar necesita darlos para llegar a cero. Es una clase completa de química. Sí, sí, a ver, esto tenemos que saberlo para poder hacer bien la reacción. Claro, porque si no, no sale como tiene que salir. Vemos que también hay aquí espectadores que están presenciando. Yo soy colaborador, soy espectador. Ahí eres colaborador y espectador. Porque, bueno, a mí como hecho que facer non estás facendo nada. Nada, nin vou facer tampouco. Bueno, pues aquela é... Xa fixen. Bueno, e que opinas de como está este ano da ciencia na rúa? Bueno, un pouco estreito, non? A nivel... non sei, estructura. Estreito pero plano, que tamén é importante. Bueno, a mellor non sei. Baixar e subir tamén é para a saúde. Bueno, non sei. Pero ben, tivemos sorte que fai un día espectacular. Tivemos sorte que fai un día espectacular e que pensábamos que íbamos a estar. A ver se dura o día espectacular. Ti crees que non vai durarse? Non, sei que non vai durar. Non é que non me crea. Bueno, vamos a ver que máis hai por aquí. Que estades facendo vos? Que estades facendo? A ver, contanos. Bueno, xa parece que non temos tempo para máis, así que graciñas. Nada, perdona. Bueno, pois moitísimas grazas, Chus, moitísimas grazas, Abelino, por esa conexión que se escoitaba un pouco entrecurtada. Non sei que está pasando, hoxe algo nos ocurre aquí nestes cantóns, debe ser que hai moitísima xente conectada, verdad, cos móviles e demais, e hai moitísimas interferencias, pero con quen non imos ter interferencias cos rapaces e rapazas que nos acompañan xa, porque están aquí nos estudos de Quack FM. Temos connosco a Laura Pita, verdad que sí? Sí. Hola. Y temos connosco a Laura Pita e tamén temos a Diego Rodríguez. Hola, muy buenas. A Sara Rodríguez. Hola, muy buenas. A Sara Ramírez. Hola. Bueno, y Carla
Aquí bien. Aí está Carla, que tamén están aquí todas alrededor dos micros. Elas son estudantes do CPR Chíos e creo que é a primeira vez ademais que estades en Quack FM. Me parece que nunca tiverades a oportunidade de participar no noso especial do de Ciencia na Rúa e eles son estudantes de ciclo medio de técnicos de cuidados auxiliares de enfermería. E entón, bueno, pois a verdade é que exactamente isto de cuidados, enfermería, etcétera, que ten que ver co Día da Ciencia na Rúa? Que é o que está a desargallar na vosa jaima? Bueno, en nuestra carpa nos dedicamos básicamente a mostrar lo que sería situaciones que se pueden dar en la vida cotidiana. La aparición de heridas en la piel o situaciones de emergencia. Por ejemplo, algunas de las más comunes, como las RCPs, reanimaciones cardiopulmonares, realizamos algunos simulacros en nuestra carpa para la gente que quiera hacer alguna práctica. Y bueno, Diego, o sea, simulades, pero hai xente que se atopa mal vos axudadeslle ou como é a simulación esa? A simulación básicamente consiste en simular una situación de emergencia en la que una persona está inconsciente y no puede valerse por sí misma. ¿Qué hay que hacer en ese momento, no? ¿Tedes algún muñeco ali para...? Sí, tenemos un muñeco, tenemos Efectivamente, contamos con un resucitán para poñer en práctica RCPs e para outras maniobras que consisten en mobilizar aos pacientes, empregamos aos propios usuarios. Visitantes. O sea, tamén o facedes con persoas en directo. Para poñer a PLS, a posición lateral de seguridade, ou para simular o que habría que facer en caso de infarto, por exemplo. A maniobra de Heimlich, por exemplo, tamén. A maniobra de Heimlich, tanto para adultos como para lactantes. Para lactante contamos con un maniquí específico do tamaño. Tedes o maniquí o que hai que pulsar o pequeniño, efectivamente. Temos un bebé específico con ausencia de control cefálico para practicar as maniobras de seguridade cos lactantes. Ok. Moi ben, vale. Diego xa nos contou aí un pouquiño que facedes. Non faría deso que fago eu, que sería, en caso de emerxencia, correr ao redor e dar voltas como un tolo que faría eu. No. Eu teño entendido que o primeiro que hai que facer, bueno, dependendo, o primeiro valorar a situación, Sí. ¿no? Bueno, esto se trata de un protocolo llamado PAS, que consiste en 3 fases. Sería proteger, en la que nosotros debemos tener cuidado de nosotros mismos. No te vas a lanzar a la carretera en caso de que haya eso, te pueden atropellar. Exacto. Luego sería alertar a emergencias cuando vemos que hay una persona que no se puede valer por sí misma o necesita nuestra ayuda. Y luego socorrer, que es cuando empezaríamos a iniciar los protocolos de emergencia. O interesante de todo esto, y por eso me parece genial que veñades coa vosa primeira experiencia do Día da Ciencia na Rúa con estes contidos, porque son cousas que teñen o seu componente científico, pero sobre todo son cousas que son aplicables a toda a cidadanía todos os días da nosa vida, porque ninguén sabe cando se vai estar exposto a un perigo deste tipo, e saber reaccionar pode salvarte a ti ou salvar a outro en determinados momentos, ¿no? Ahora quero facer unha pregunta a Sara, porque había unha cousa que me chama moitísimo a atención, é a enfermería. Quero dicir, non é unha profesión na que dis, voume facer rico, o que vou facer montar unha empresa. Enfermeiros ricos non hai. Non, pero que te move a ti para decidirte por a enfermería? A min a enfermería me gusta cuidar a xente, ese é o primeiro, despois porque eu despois fixen este grado, despois acceder a educación infantil. Como non había medio, pois decidíme por auxiliar de enfermería porque era o que máis me gustaba, é o que máis me chamaba a atención. É un grado super chulo, super fantástico, e recomendo facelo. Claro, bueno, están as matrículas abertas. Facendo publicidade. Primeiro porque me gusta. Avenida del Ejército. Primero porque me gusta. A mí se me parece... Na rotonda con Ramón y Cajal, por ali ao lado. Correcto. Carla... Carla soy yo. Carla eres ti. A outra Sara. Sí. Vale, a outra Sara. Despois ti, Carla. Apunta unha cousa, Cami. Para ser auxiliar de enfermería, requisito número 1, ser boa persoa. Y tener empatía. Tenche que gustar axudar aos demais. Y gustarte estar con la gente. Sí. Claro. Que a mí se me parece que
vos estádelo diciendo como si fuera algo como natural, normal e tal, pero claro, es algo que é un pouco especial. Es muy ¿no? vocacional también. Moi vocacional. Te tiene que gustar, sí. Creo Sí, que Donald Trump non entrou de... No. Está vetado. Está vetado. Sí. Tanto que lle gusta a los vetos, pues tamén nos Sí. lo vamos a vetar. Por o ben dos usuarios tamén. Tamén. Vale, pues entonces, Sara, ti tamén te moveu esa inquietud de querer axudar aos demais? Sí, Sí, ¿no? yo creo que es una buena profesión la que estoy haciendo y me gusta también ayudar a la gente. Ok, vale, pues temos 4 vocacións aquí, Como xa levamos un ratiño de mañán, vemos que, bueno, agora vemos pouco porque nos chantaron aquí unhos elementos ópticos que nos anulan a visión do que é asistencia, pero a última vez que miramos estaba todo o paseo cheo de xente. A acollida que está tendo a vosa Jaime entendo que é boa, non? Porque a xente este tipo de cousas supoño que lle chama moito a atención, non? O certo é que chega moita xente e ademais veñen dispostos a iso, a practicar, a propóñense como voluntarios para serem movilizados e ademais o que queren é vir e poñerse a proba en cousas que non poden facer habitualmente porque non teñen maniquís de RCP nos fogares. Claro. Entón todos queren pasar, facer RCPs e aprender un pouco cales son os coñecementos técnicos que eles como profesionais van a adquirir, non? Mira, sempre hai profesións que eu sempre digo que é importantísimo telas e sería genial pagarlle esos profesionais porque non traballaran. Como son os bombeiros, os médicos, as enfermeiras. Oxalá teñamos xente moi ben formada, pero que teñan o mínimo traballo posible, porque eso quere dicir que estamos ben. Pero vos, claro, realmente cando vos toca actuar é en momentos no que a xente non está ben. E iso tamén é algo complicado, non? Sí, para Sara, unha preguntiña para Sara. Vou unha pregunta trampa. Vale, a ver se saben esta pregunta trampa. A ver, nada, do caracol non, Que ten que ver o RCP e os billis? EOS. Billis. ¿Qué es eso? Claro, Yo no sé qué es eso. Outra, cambio. Que ten que ver o RCP e a Macarena? Ah, pues es muy útil porque cuando una persona que no conoce los ritmos que tiene que llevar o que no es profesional, explicándole dónde tiene que colocar las manos para seguir el ritmo, se suele decir que tiene que cantar la Macarena y tiene que ir al ritmo de la Macarena. Correcto. Sí. Pero dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Importante que las manos estén siempre en la persona a la que estás auxiliando, que no hagas la coreografía. Correcto. Si no, Bailando. pierde el sentido. Sí. O sea, solamente seguir o ritmo. Correcto. Ok, o sea que tiña algo que ver. A Sí, pregunta sí. da trampa. Algo que ver tiene. A pregunta da trampa porque non estades no rango de edad dos billis. Staying Alive tamén, mellor opción. pero O mellor opción é Staying Alive. Claro, pero Vamos a para- dar gustos musicais de todas as Gustos cores. musicales. Pero bueno, Macarena válenos perfectamente. Sí, ¿no? y sobre todo también para niños. Es Pero muy que é fácil. interesante que unha persona que está nese momento e outro se ponga a cantar a Macarena. Claro, Entonces, un canta, outro A xente non entende, pero Claro. ten que entender que sirve. Sí, es muy útil. É moi útil. E aparte conseguiches que estes rapaces cando cheguen á súa casa busquen en Google quen son os billis dos que me falou ese señor na radio. O señor maior de barba blanca. Cando chegue a casa xa vou buscar. E aparte é música guai, Sí, é así como a Macarena pero máis molona. Sí, tenía un tono de voz un pouco falsete. Sí, bueno, pero aí está. Cousas da época. Bueno, pois nada, Chicas. si nos recordades o número da Jaima na que estades, 17. a Jaima 17. Bueno, Correcto. pois Perfecto. convidamos a todos os asistentes a este Día da Ciencia na Rúa que nos están escoitando por estes altavoces de sonido ambiente que temos, que vayan a facervos unha visita a Jaima 17, que practiquen moito con vos, que aprendan moito con vos e matrículas abertas en Chíos para o ciclo de enfermería, Eso. para o ciclo de educación infantil entendo que tamén. Para todo, para todo. Diseño de aplicacións multiplataforma, para infantil, Marketing, todo. todo. Avenida del Ejército. A todos en Chíos. Non hai mellor marketing que dicilo por este mismo Home, medio. Home, exactamente, aquí estamos para facer difusión. Non vos olvidedes. Non vos olvidedes. Pois moitísimas grazas a profe. Gracias a vosotros. Por Rapazos e favor, rapazas de dedicación Chíos. do que facemos aquí hoxe, que son Gracias. moitas horas para todos. Moitas gracias. Gracias, Lucía. Gracias. Staying alive.
Pois O tempo boa, O tempo boa, e van ser xa mi madriña, son a unha menos 10. Sí, pois mira, son a unha menos, o caracol non sei, pero Roberto Garea e Miguel Anxo Facal están facendo de reporteiros dicharacheiros, creo que se iban o blanco. Non vai isto, non vai, non pode ser, isto é increíble. Alguén nos está facendo yuyu ou algo así, porque isto non é normal. Un vudú ou algo nos están facendo, porque non é normal que ningunha das conexións cos nosos reporteiros e reporteiras estea saindo perfectamente. Sempre temos unha interrupción, sempre temos un salto, sempre... Vamos a ter que tirar cable largo. Sí, ¿no? Larguísimo. Cable larguísimo. Vamos a pedir a un dos barcos estes que hai por aquí que nos presten un cable ou, por favor, o ano que ven que podamos volver outra vez o Parque de Santa Margarida, porque ali esas cousas non pasaban, que levamos 12 anos facendo este programa, nunca houve problemas técnicos e hoxe está sendo desesperante. Bueno, pois vamos a deixar a... Imos deixar a Roberto e a Miguel Anxo que pululen por aí, a ver se atopan ou non atopan conexión, e imos comezar coa seguinte entrevista. Que unha das compañeiras, amigas e profesoras da Escola Técnica Superior Universitaria de Arquitectura, verdad, da ETSA, o que lle chamamos a ETSA, a SETA, ali na Zapateira, que é a doutora arquitecta Patricia Muñiz Núñez. Patricia é urbanista, especialista en vivenda e máis, vivenda en situación de emerxencia. Os imos falar de emerxencia en termos de vivenda, pero ela é especialista non en emerxencia de vivenda como a que temos na Coruña, sino construcción de vivenda en situacións de emerxencia climática, en situacións de emerxencia de guerras, construcción de vivenda temporal para refugiados e refugiadas, e por ese traballo dos últimos 15 anos, pois foi gañadora do Premio San Vicente Viqueira da Deputación da Coruña a investigación e a innovación científica. Entonces, hoxe traemos a unha investigadora que ten moitísimo traballado xusto sobre vivenda. Benvida, Patricia. Moitas gracias, bons días, como estades? Pois aquí estamos ben, pasando un pouquiño de frío, todo hai que decilo, ¿no? Bueno, ainda menos mal. Ainda menos mal, porque daba moitísima choiva. Daba moitísima choiva e por agora e por agora estamos aguantando. Isto tamén é unha chamada a toda a xente que nos está escoitando dende casa, que nos está vendo polo Twitch. Saúdos dende aquí e que, pois din, pois igual me animo a baixar aí os cantóns da Coruña, non? Estamos nunha cidade onde hai moitísima vivenda, temos vivendas esplendorosas como as que nos rodean, verdad? Patricia, hai vivendas que non son tan esplendorosas porque temos barrios máis complicados, pero realmente ti te especializaches nunha construcción de vivenda de emerxencia en unhas situacións, para dar solución habitacional a situacións humanas moi dramáticas. Contanos un pouco como empezaches a investigar sobre estas cuestións. Pois mira, Isa, a verdade é que empecé cunha investigación cunha tese doctoral que precisamente basada en temas de vivenda de transición, que non é exactamente unha vivenda de emerxencia, non? Porque sempre falamos de vivenda de emerxencia, pero unha vivenda de emerxencia basicamente é unha tenda de campaña que é a que se utiliza un pouco os 3 primeiros meses, vale? Cando temos un conflito bélico, cando temos unha situación de catástrofe natural, o primeiro que podemos usar é unha tenda de campaña, unhas lonas de plástico e pouco máis, non? Pero eu traballo especialmente no que se chama vivenda de transición, que é aquela vivenda que vai dende unha vivenda de emerxencia a unha situación máis estable e que pode durar incluso durante 5 anos, non? A verdade é que comecei con unha investigación que era a miña tese doctoral, pero xa o primeiro ano de tese fixe unha colaboración con unha ONG pola nese ano no 2011 exactamente foi cando eu comecei
persoas refugiadas e incluso outros 7 millóns de persoas desplazadas internas. E aí foi como comecei ata agora. A verdade é que... Hai unha cousa que me chama a atención, Patricia. É interesante esa visión desde que alguén se quede te haxa que buscar unha vivienda de emerxencia para ese tipo de perfil? Bueno, obviamente, claro, todo... Ademais, eu sempre digo que os nosos feitos aquí están repercutindo noutros lugares do mundo que realmente son os máis vulnerables, non? Ahora mesmo nós, por exemplo, estamos traballando en Cabo Delgado, en Mozambique. Bueno, aí xa coñece moi ben o proxecto. Empezamos coa Fundación Ayuda en Acción no 2024. Era unha situación de conflito, unha situación que provocou o desplazamento de case 1 millón de persoas por un conflito que, bueno, é unha situación de milicias yihadistas que entran nas aldeas e un pouco arrasan con todo. Pero a eso se sumou, por exemplo, cando estábamos traballando ali, o tema de tifóns, o tema de sequías, o tema de inundacións e todo isto ben provocado polo cambio climático. Quizáis nós non estamos sentindo eso tan de golpe aquí, pero sí que realmente en países que xa teñen unha situación de vulnerabilidade previa moi importante, que de repente haxa unhas sequías e as inundacións, pois provoca que o desplazamento sea todavía masivo, non? O sea, temos que ter un concepto global. Sí, non? Porque non podemos ser, porque claro, cando falamos dunha guerra é unha cousa moi puntual aquí, poderla situar, falábamos ahora do caso de Siria, por exemplo, son cousas moi puntuais, pero claro, neste tipo de conceptos xa moito máis global, a actuación se cadran é moito máis complexa a hora de facer, porque claro, tens que non solamente adaptarse en Siria, que ten unhas condicións de unha maneira, sino que tens que adaptarse a todos os lugares. Sí, bueno, que ademais, fíxate, por exemplo, cando nos facemos unha vivenda de emerxencia, facemos en paralelo unhas xornadas con eles de reducción do risco. E que é a reducción do risco? É tratar de que eles saiban como actuar en caso de unha inundación, en caso dun ciclón, en caso de como teñen que manter esa vivenda que xa é de emerxencia ou que xa é de transición, para que o que lles afecta a maiores non provoque a destrucción da vivenda de emerxencia. Pero é máis, nós sempre falamos, mira, dentro dun pouco máis dun mês, o 20 de xuño, será o Día Mundial dos Refuxiados. Ese día sempre sae o dato de cantos refuxiados hai no mundo, non? E cantos hai? Pois mira, hai cerca de 130 millóns, sempre se fala deste dato que dá o Alto Comisionado das Nacións Unidas para os Refuxiados. É un dato, pero é un dato que temos que ter en conta, que se lemos a letra pequena, pon desplazados por conflicto, persecución ou violación dos seus dereitos. É dicir, todos os desplazados por cambio climático e por desastres naturales son a maiores. Entón, cantos temos o ano desos? Pois non están contados. Non están dentro desos, non? Pero o ano, por exemplo, no 2024 houbo casi 40 millóns de persoas desplazadas por estos motivos. 40 millóns a maiores. O que supón pois un desplazamento masivo. Estamos, estamos, bueno, aparte hai que ter en conta que un dato, mira, dende o 2015, no 2015 batiuse a barreira da Segunda Guerra Mundial, non? Que eran os 45 millóns de persoas. Estamos en 130. E deses 40 millóns, moitos definitivamente, sin posibilidade de volver a onde estaban ou non. Bueno, eso non se ten cuantificado. Eu non teño dato, teño que decirte, non? Pero, bueno, moitas veces, pois sí que non hai posibilidade de volver. Realmente volvemos ao mesmo. Trátase de xente que ademais xa vivía nunha situación de vulnerabilidade moi importante. Entón, eu sempre digo que eu traballo neste ámbito, pero que o que temos que traballar é no previo. Claro. Que é a reducción do risco, a reducción desa vulnerabilidade, porque o desplazamento dunha poboación non depende da magnitude da catástrofe, depende do grado de vulnerabilidade previa que ten esa poboación. Porque non é o mesmo un terremoto aquí que un terremoto en Sudán, que un terremoto en Japón ou que un terremoto en Haití. Evidentemente. E falando un pouco do traballo que estás a desenvolver, por que investigar en vivenda? É dicir, cales son as innovacións que se poden desenvolver, cal é a mellor maneira de evolucionar dunha tenda de campaña, como decías ti, a unha vivenda que poda incluso permitir un espazo de confortabilidade nun campo de refuxiados, estamos falando sempre diso, para unha familia e que poda durar durante 5 anos, non? Os materiais é moi importante e a sustentabilidade
dos materiais tamén é moi importante, non? Sí, sí, a ver, nós traballamos sempre dende unha premisa que para nós é a primeira, que é traballar dende unha tecnoloxía local, con uns materiales locales e que, por suposto, que sea que a poda adquirir a poboación desplazada. Por que? Porque, digamos que a axuda ao desenvolvemento, a axuda humanitaria, depende moito de que ese país, por exemplo, en España sea prioritario para a ECIP, non? Entón, de repente, se cesa a axuda, o noso traballo non ten ningún sentido. Entón, nós traballamos sempre dende a importante que se hai posibilidades por exemplo, nos en Siria localmente mellora a proximidade, mellora a sostenibilidade, mellora, o sea, é unha mellora xeral. Na Vermella, eles son os que levan a sí, logística. Nos, digamos que é unha participación dende a universidade, non? Que é unha investigación transferida, Unha non? colaboración. Claro. Pero, bueno, non só... Eu pensei que a pregunta iba máis por outro lado, que era polos medios de vida dos propios refuxiados, non? Tamén, claro, que é unha cousa que nos decimos sempre, vale, lles damos unha vivenda, pero se non